benvidos, benvidos á nosa canle sobre a natureza. Hoxe estamos aquí curro e Maseu... Hola, churruscos! Sí, estamos aquí na Sí. casa de Pancha. Vedes que é a casa de Pancha, verdad? Sí. Acabamos de vir de axudar a limpar a praia do Sí, noso sí. pobo. Mirade esta fotiño, mirade como estaba de porca, de verdade. Sí, Cantidade de lixo. Sí, levaron-nos os mestres, porque estamos co tema dos ecosistemas. E a verdade é que había de todo. Sobre todo plásticos, verdade? Sí, os plásticos son terribles. Bueno, pois a ver si falando dos tipos de ecosistemas imos a concienciarnos un pouquiño máis. Sí, hai que concienciarse, non tirar as cousas. Sobre todo os plásticos, que non hai maneira de sacarlos de enriba. Sí, pois veña, comecemos. Comezamos. Lembramos que os ecosistemas están formados polo medio físico e o medio biolóxico, é dicir, polos seres vivos e o lugar onde viven con todas as súas características e as relacións que hai entre eles. Hai distintos tipos de ecosistemas, uns pequenos como un regato e outros máis grandes como pode ser un mar. Eso sí, o ecosistema máis grande que existe é o propio planeta, o noso planeta Terra, xunto con todos os seres vivos que habitamos en él. Que ocorre? Que a este chamámoslle biosfera, que é un conxunto de ecosistemas que poden ser naturais ou humanizados. Vamos agora con os tipos de ecosistemas naturais. Distinguimos tres: terrestres, acuáticos ou mixtos, é dicir, que teñen un pouco de terra e un pouco de auga. Pois comecemos polos ecosistemas terrestres. Os ecosistemas terrestres dependen, sobre todo, de factores como o relevo, o clima, a cantidade de choiva, e isto fará que teñamos distintos tipos de ecosistemas con diferentes especies e cantidade de seres vivos. Hai moitos tipos de ecosistemas terrestres, pero distinguiremos estes: a pradaría, o bosque, a selva, a sabana, o deserto e os polos. Na pradaría predomina unha vexetación formada por ervas e pequenas matas e os animais normalmente son os adicados ao pastoreo e hai pequenos roedores. Nos bosques hai masas de árbores combinados con matogueiras, pradarías e os animais adoitan ser pequenos mamíferos e algúns invertebrados. Nas selvas, pois adoita haber moita vexetación e unha gran diversidade de especies. Hai moitísimas especies. Nas sabanas, pois as sabanas son grandes extensións onde conviven moitas especies tamén, pero hai pouca vexetación debido ás escasas choivas. E agora no deserto. No deserto, aí sí que non chove nada. Por iso, case que non hai vexetación e hai moi poucos seres vivos en xeral. E por último, os polos. Nos polos, as choivas son en forma de neve e os animais que habitan neles están adaptados a temperaturas moi frías. Agora imos cos ecosistemas acuáticos. Neste tipo de ecosistemas é moi importante a temperatura da auga, a salinidade e o oxíxeno que ten. Hai distintos tipos de ecosistemas acuáticos, pero podemos dividilos en dous grandes grupos: os de auga doce, como ríos, lagoas, estanques, e os de auga salgada, como mares e océanos. E agora veremos os ecosistemas mixtos, que son lugares onde os seres vivos pois viven en zonas así intermedias entre terra e auga e comparten pois as características dos ecosistemas terrestres e dos acuáticos. As rexións máis importantes son as zonas de costas, como as marismas, e as zonas húmidas, como as xunqueiras ou as brañas. Moi ben, pois agora quedanos por ver os ecosistemas humanizados, eses que son así pola acción do home. Así temos dous tipos: os cidades e povos, onde habitan certos animais e vegetación que pon o home, e os cultivos, onde tamén o home sementa diferentes vegetais e debido a isto conviven diferentes tipos de animais en eses cultivos. Todos estes sistemas sofren alteracións debido ás accións directas do home que modifican de forma importante.
como por exemplo a caza, a pesca, a tala de árbores e os incendios. Hai outro tipo de alteracións que serían as indirectas, como pode ser a contaminación do aire, da auga, do solo. E isto fai que moitas especies desaparezcan e produzcan desertización. Por iso, agora daremos uns conselliños para coidar o noso entorno respecto aos animais e as plantas. Leva todos eses obxetos contaminantes, como pilas, como baterías, pois a puntos de recollida xeitados. Tamén podes reciclar e só utiliza o que necesites. Podes participar en estas campañas de limpeza de recollida de lixo, plantar árbores. Xa sabes, coida o teu entorno, porque ti tamén vives nel. Imos a resumir os tipos de ecosistemas. Primeiro, imos a lembrar que o noso planeta Terra é o ecosistema máis grande que existe, ao que lle chamamos biosfera. Os ecosistemas podemos dividilos en dous grandes grupos, os que son naturais e os que son humanizados. Dentro dos naturais temos tres tipos, os terrestres, os acuáticos e os mixtos. Exemplos de ecosistemas terrestres, pois a pradaría, o bosque, tamén temos a selva e a sabana e o deserto e os polos. Dentro dos acuáticos podemos distinguir os que son de auga doce, como un río, e os que son de auga salgada, como os mares. E nos mixtos lembramos que teñen características dos terrestres máis dos acuáticos, como unha marisma. E nos humanizados, pois as cidades e povos que todos coñecemos e os cultivos. Bueno, pois ata aquí o noso vídeo sobre tipos de ecosistemas. Eu creo que estamos un pelín máis concienciados, ti que dis? Sí, eu creo que tamén. É moi importante coidar a natureza. E podemos lle decir aos nosos amigos que, como sempre, se lles gustou que lle deara o gústame. Sí. E veña, ata a próxima. Xa nos vemos. Adiós, guapis. Adeu. Churrusco!